concertina, iniziaram verbal candir, cartel, un grugno, Riona, Serafim, Mouja. Canteiros de Cuntis. Atopámonos en Cuntis, unha tranquila vila termal fundada polos romanos hai máis de 2000 anos. Menhires, petroglifos, castros ou mesmo aras romanas son proba de que aquí, xa dende os tempos máis antigos, o home traballaba a pedra, empregándoa como materia prima na construción e nas súas representacións artísticas. A maña destes artistas moldeadores do granito tivo en Cuntis unha importancia destacada, dando orixe a unha gran tradición xeracional que, ademais de local, tería principalmente unha repercusión internacional histórica. Proba delo a homenaxe que o escultor cuntiense Maxín Picallo fixo aos canteiros de Cuntis, nun dos máis destacados monumentos artísticos do concello. Nesta obra escultórica pódese apreciar con facilidade a primeira vista o sacrificio ao que estaban expostos os homes ou mulleres que exercían esta profesión, nalgúns casos por vocación e noutros seguramente por necesidade. Ademais das terapéuticas augas termais, predomina en Cuntis a pedra, en rúas e edificios do centro, nos que os canteiros deixaban debuxar caprichosos os seus punteiros nalgunha routada artística que agromaba no seu masín dentro dunha arquitectura principalmente funcional. Xa fora do casco histórico, podemos resaltar o convento de clausura das Irmáns Benedictinas. Ou importantes casas retorais como a de Troáns ou Vilameán. Esta última, atractiva entre outras cousas polo seu famoso hórreo de Sete Claros, que noutrora inda fora maior, e que dá fe do poder do clero e da fertilidade da terra e o traballo da xente do concello. As manifestacións artísticas en pedra son do máis inesperadas. Dende un simpático boneco que alguén se lle dou por facer nun cruce de camiños, ata as máis características formas dos hórreos. Pero o principal traballo dos canteiros de Cuntis está fora, máis alá da súa fronteira, donde os nosos canteiros eran requeridos gozando de gran prestixio e recoñecemento. Grande demanda de traballo viña da que eles chamaban a montaña, pero tamén de Madrid, e como non en tempos de emigración ás Américas. Pero a profesión do canteiro agocha moitos enigmas. Cando nace e que se agocha atrás do verbo? O latín dos canteiros, que eles tanto coidaban de guardar exclusivamente entre os compañeiros do oficio. Por que esa teima en que ninguén soubera o que dicían? O traballo de canteiro conlevaba un gran esforzo físico, ante a falta de maquinaria para cortar, mover a pedra e despois traballala. Pero á vez, un bo canteiro ten que ter coñecementos para interpretar planos e tamén sensibilidade artística. Proba delo é que a maioría dos canteiros de Cuntis que puidemos entrevistar tiñan algunha afición artística, como a música ou o debuxo, ou mesmo a poesía.
Don Olimpio Arca Caldas, escritor e mestre, veciño desta vila, fálanos da importancia dos canteiros de Cuntis. Mira, meu abuelo foi canteiro, aunque non teño no libro. Pero son tantos e tantos os homes que foron canteiros en Cuntis que cando foi que o artista Magín Picallo veu a dar un pregón de festas, eu dixenlle, Magín, ti eres escultor, pero tesme que falar dos canteiros, porque eu quero que Cuntis teña unha estatua, un monumento dedicado a eles, porque en Cuntis hubo, de sempre, canteiros e músicos. E despois chegáronos importados da zona norte os feiriantes. É dicir, que en calquer casa do concello de Cuntis había ou un emigrante ou un canteiro. Eso a todas as casas que se pregunten. Entonces era digno de facerlle algo. E como prisionamos no concello para que se pudera facer un monumento a eles. E o mismo Magín rebeixou o presupuesto, pois eu, para min, un dos días que me encontrei satisfeito foi cando inauguramos a obra dos canteiros de Cuntis. Para axudar a eso, porque costou 12 millóns. E bueno, ali as autoridades ainda se portaron bastante ben. Pero eu quería tamén axudar a que non quedase esas vidas deses homes que tanto se sacrificaron e que tan honrados levaron o nome de Cuntis por aí adiante, pois escribir un libriño que, unha vez vendido, axudase tamén a que o monumento fose. E así foi. Faro de Vigo fíxome 1000 libros, creo que vendemos sobre 600, e foron 600.000 pesetas que se arrimaron a obra do monumento. Descubrín, eu xa sabía por meu abuelo, que a vida en aquel entonces era moi dura, en todas as clases sociais. E os que non emigraban, por circunstancias que fosen que non vamos a analizar, pois marchaban de canteiros moi xóvenes. Nas escolas daquela, porque estamos falando de finales do século XIX, enseñábase moi pouco. E o que se enseñaba era religión, o catecismo. Cando será domingo para ir á misa, pois é domingo a ir á Queica e ir a escoitar o Zoina, non sabes, a Queica, é a iglesia. Salín da escola ainda non tiña o certificado de estudos primarios. O meu mestre foi Fullenti, finado Fullenti, don José. E dixo-me aos 15 días, bueno, instala o certificado, cando queiras podes vir por ele. Pois eu vou a traballar, tiña non teña. Ese non iba a ningún sitio. Entonces, pois, empezaron a ir a traballar ou con seu pai que era canteiro, e se non era seu pai canteiro, era un veciño que era canteiro, e que iba a traballar pola zona toda de Coruña, que era o que chamaban a montaña. Ordes, Arzúa, o Valle de Hungría, todo por aí, e eles todos iban a traballar. Pois eu empecé aos 14 anos, traballei aquí en Galicia 3 ou 4 anos, hasta os 16, que marchei para Asturias. Empecé con Ares, e cheguei e dixo-lle o finado do meu pai, Ares, e faiche falta o rapaz, hombre? E me pediu lá choio se tiña, fai-me falta. Bueno, pois se fai falta que vai a traballar. Eu fui canteiro porque o final do meu pai foi mestre de obras. Eu tiña 10, 15, 20 canteiros. Pois, primeiro, fora que viña do Muiño, resulta que topei cos Mario, a máis con majariños, e pedinlle choio. Resulta que xa no ano, agora, aquí non, que era ali en Cuntis, na do Lajarto, non sabes? E dixo, vimos ir Padre Filgueiras,
e ali xa está ao lado da casa. E vin naquela casa, abrimos os huecos, e vinda María, a hermana desa, dixo, José de Souto, porque estando facendo tiraba pedras por debaixo, caja pedras as rías polo cu. Bueno, como empecé, tiña 13 anos e medio, e aquí neste monte de aquí chaman o monte da Ponte do Romo, a Ramalleira, aí a carrexera ao para beber, mas a darlle servicio aos outros, a máis aí cortando xa unha pedra, non? A meter unha cuñeira para cortar as pedras. E despois xa fomos empezando a aprender un pouco, desbastar por peaño, cortar pedra, e así botei, pois, un ano e medio ou 2. Eu empecé de rapaz aos 13 anos. E viña desde que entré aquí ao Cotelo da Areas, aquí arriba, e pois haberá por aí uns 3 kilómetros, ou 3 e pico. 3 e 4 veces só ao día. É como os socos, porque cando se dizia que non sabía, como os trapillos, como se podía. E depois á noite é que deixábamos os obreros, e nós, pero nós, os obreros xa acabaron, pero nós co picos ao lombo, hasta outro día a mañán, para logo xa contra outros atrelos, pero, si, nada, eu os obreros nada. Estamos a sacar pedra lá no Monte de Laxos, con hórreo, a arrancar a pedra. Bueno, pois no traballo empecé aos 13 anos con meu pai, traballando aí por vea, facendo casas de pedra. Bastante tempo. Daquela ganaba unha peseta. Unha pesetiña, é boa era. Aquí fixen este muro que está por o lado daqui, e este por piaños todo. Este fixenos eu e máis meu pai. E o muro ese de mampostería que está por o lado daqui, por o lado da fora, facía o papá, por o lado dentro fixeno eu. Estaba eu na escola aínda, tiña 14 anos. E aquí unha tía miña era de miña nai, miña xa era vestía, teña armado moitos escándalos. Dicir, lambor, desgraciados, collese, é que se pico eses rapaciños. Eu non rías, dicía, arrañala por aí, dicía, sin vergüenzas. Durante o noso foi para a montaña moito, cando me casei xa foi para a montaña, esa montaña alá por aí. Xa pasaba lá, cada 4 ou 5 meses ou máis, sin vir. Cando tuve o primeiro fillo, estaba na montaña. A montaña chamaban de aí arriba. De aí arriba de Santiago chamaban de a montaña. E as que vivan para lá, botaban ao mellor 15 días ou un mes ou así. E claro, voltaban con uns pesos plata a base do esforzo, a base de comer, e desayunar, e cenar, caldo de grelos, que por aí é a zona deles, calda de grelos, touciño rancio amarillo. E bueno, é unha copa de caña que non podía faltar. É que depende, que cando estamos é que nunha pensión, pois un día poñíase pescado, outro día poñíase pouco, porque xa non se pagaba. Detrás das esteiras, pois ali, cerca dali, íbamos chocar co carro ao toxo. E teño ido levar o xantar moitas veces para sacar a pedra lá para esas casas de vea, o xantar aí a ese monte. Algún daba ben de comer, outro daba como cuadraba, porque cando tiñan que facer un traballo, mataban o porco ao mellor un ano ou 2 antes e agardaban o touciño para fazer a obra despois. Un deles que aínda vive contoume que seu pai levouno de moi pequeno e chegou ao sitio onde iba a traballar a Benvibre e o caldo de grelos non lle iba. Entonces a patrona apiadouse un pouco e dixo, voulle dar un oviño, saca pa lá, ten que comer o que ten que aprender. O rapaz non comeu, á noite tampouco comeu. A mañán xa a señora dixo, non, ten que comer, ten que tomar un pouco leite. E dixo, non, xa verás como ás 12 come. E ás 12 comeu. Viña agora da noite e tal, que hai, de comer que hai, hombre? Xerpelo, o caldo, a noite dá o caldo. Era o pote da comida, e quentaba no caldo lá,
a máis a carne, e que levaban a carne nun tenedor, e comían na landa, estaban. Teño posto cachelos nun cesto e a parcela, a comer nos cachelos dun cesto de curras. E o caldo, cando iban dous, repartían. Un comía un pouco e outro comía outro pouco. Ademais, despois había que dormir en eso, sobre palla, en albollos, e algunhas veces incluso debaixo dos hórreos. A vida do canteiro era como a dos gitanos. Íbamos a traballar por aí arriba, a parte de arriba de Santa Comba, Porto Mouro, Benvibre, todo por aí, que o cual decían que aí que era a montaña. É máis montaña aquí que ali. Hai máis montaña por aquí que do que ali, é máis llano ali que aquí. Bueno, entón por ali pasabas como gitanos, a traballar, dormindo debaixo dos hórreos, dormindo nas palleiras, pero bueno. Traballábamos de estrela a estrela. O andil de gas, que é o que había para tal. E veíamos ali nunha palleira, o carallo ali. Bueno, de estrellas a estrellas, Había 5 pesos mantidos, daban o gizo, andábamos de sitio en sitio. As chavalas agarraban e á noite metíanos o liñazo ou presentabaste e se quedaron nos toxos, me cago en día. Depois había a brinca, os domingos, a rolos polas bañas adiante. Non era a vida doxe, que era moito traballo, e miseria ver doxe. Coxe é unha fartura todos os días, é festa todos os días, pero daquela non era festa. E claro, esta xente, se os que foron a América traballaron arreo e ganaran para aforrar unhas pesetas, estes tamén as tiñan que forrar. E moitos destes obreros, que despois se distinguiron como bons obreros, pois defenderon a familia e incluso compraron bens. Vin, montei aquí unha empresa con un socio que durou 26 anos, tiña daquela 38 anos hasta que me retirei. E, pois, deso, empecé a fazer aquí unhas trapalladas, unhas cousas artesáns, potes de pedra, unha cousa e outra, entonces empecé a ter encargas de cousas, e xa me quedei aquí, xa deixei o choio ese, e xa me quedei aquí. Desta casa que comprei eu, xa chamaban o Tembra, tamén traballaban varios canteiros con falaban as barbancelos. Claro, pagou. Era bilhete de 100%, non? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O pico sí que non me acordo, mano, que 600 e pico. Dixe eu, aquí vou a facer rico, pero ainda hoxe non me fixe. Porque claro, non era só o oficio, aprender o oficio, era na montaña. Pero despois salían por aí a construir noutros sitios. Precisamente ao terminarse a Guerra Civil, moitos castillos quedaran desfeitos, e moitos dos que están no libro tuveron traballando en Olite, en Navarra, en Castellón, en sitios que foran territorios que foran bombardeados e que había que reparalos. Cando tiña 21 anos, marchei para Barcelona, traballei en Barcelona de canteiro tamén, teño ali obras feitas ali, o cual habrá cuestión precisamente un ano, fomos a visitar a unha irmán que teña ali, fomos ver as obras que fixera, ainda están en pé, porque podía ser de que fixeran. En Pamplona traballei nos Tres Reis, no hotel, se fixo daquela en Vitoria na Catedral, en Bilbao, en Zaragoza, en Logroño, en León, en Ponferrada, entre outros sitios. Todos eran contratistas vos, teñen feito obras moi... Hombre, agora, se viñerades outro día, se supera iso, tiña aí unhas fotografías que estuve facendo nunha iglesia, nun arco, está un de Mesego, tamén Cortés. Estuvo alá isto en Nava, na plaza, a primeira cartilla que me deron foi este Arbesú Carniceiro, de alá de Nava.
O sea, aquilo era do Naranco, dali de riba de Oviedo. Entón fomos para nave, tivemos de un principio ao último, pero éramos tres, despois había un de Noia 4. E despois vimos para España. Vim para España, traballei por aquí de canteiro tamén, e na agricultura, traballo que se facía. Sí, mira, hubo un tal Casiano da zona de Magán, que ese home fixo cantidad de iglesias, pero o que teño que salientar é que moitos que foron traballar a Coruña, a Santiago e tal, dedicáronse tamén durante as noites a ir á Escola de Bellas Artes que había en esos sitios. Entonces, algúns chegaron a sacar un certificado que lles vendían como maestro de obras. Maestro de obras era, pois, quizá bastante máis, porque estes son de letras nada máis, pero era bastante máis que aparellador, que ingeniero técnico que lle chaman hoxe, ou que arquitecto técnico. Entonces a xente podía facer xa obras e facía planos, porque eu no libro recollín algún dos planos que facían os obreros eles, e que, desde logo, están moi logrados. Acórdome dunha vez de falar con un señor que era arquitecto, era un tallista, e había outro de que facía panteóns por aí, pola parte de arriba de Porto Mouro e por aí, e o panteón facía a cruz, e na cruz un crucefijo. Entón, dunha vez falando eu con aquel señor, co estudiado, dixen eu, mira ti fulano de tal, fai crucefijos, fai santos, e fai... Pero, se leu ele e dixo, sí, está moi ben. E que crucefijo fai? O crucefijo ten máis cara dunha lagarta arnal que dun crucefijo. Porque, ao mellor, falle o ollo debaixo da ceja, ou encima da ceja. Eso non é nada. Hai que estudialo para facelo. Logo despois, pois claro, en Santiago, en Coruña e Ferrol, había moito traballo de cantería. Entonces aí, pois, despois, xa digo, de saber o oficio pola montaña, primeiro dar barro, despois andar cas pedras. Cando sabían o xeito das pedras que le chaman o andar das pedras, entonces xa eran aptos para poder facer obras completas. Facendo esta parede daqui da palleira, papá botoume unha bronca con respecto ao badante dunha pedra. E xo, por que o badante da pedra? O badante da pedra sempre ten que ir para baixo, non para arriba, porque senón a escoxa ou o badante esta pedra non deixa ver a línea, engaña a un. E, claro, aí nese entonces, papá non estaba aí, e cando el chegou, eu tiña a pedra posta. E foi cando me dixo el o do badante. E despois tes as abrazadeiras das pedras, e máis o xuntoiro. O xuntoiro é o que abraza, o que sujeta as dúas abrazadeiras na parede. Porque as paredes van de 50 ou de 60, naquele entonces de ancho. E polo medio, pois, van rebos pequenos. Entón, tes as abrazadeiras e máis tes os xuntoiros. Primeiro dibuixo todo sempre. Tanto ten que ser obra artística como a obra lineal. Eu dibuixo todo, porque fixe un montón de chaminés francesas, de origen francés. E sempre, todo o dibuixo sempre antes. Sempre o dibuixo feito, a escala xa. Para eu traballar xa por eso. Xa se teño unha dúda, pois xa teño ali o papel. No arco, ese arco da Plaza de Ferrol, a casa do arco sí. Aquí no convento, tamén o arco que está detrás do altar do convento tamén o fixemos nós. Na pedra aquí onde se fixeron varios traballos foi en Acibeiro. En Acibeiro fixemos varios traballos. Cruces, figuras, molduras, capitelas, e iso fixemos. Un chaval rico,
outro vive que era Camilo, outro que morreu que era Pisos, outro que morreu que era Campos, que é o pai do Monterrador que está agora en Contis. Bueno, moitísimos. Moitos deles chegaron a colocarse na sociedade moi ben. Hai o caso dun tal Mesego, de Mesego, que chegou a ser directivo do Real Club Deportivo da Coruña. E viñeron aí en plan juerga, todos eles e tal, e aí en Zou, en Mesego, hai un letreiro que lle deixaron ali: aquí nació Manuel Mesego. E eran do Deportivo da Coruña. Se collemos o libro do Marqués da Ensenada, encontramos aí cantidad de canteiros que tiñamos para dar e para exportar. Por exemplo, no convento, que foi a obra da filla dos Castro. Os Castros foron os donos e señores, antes de Marcial, de Cuntis. A casa que chaman os da Casa da Parra. Bueno, pois toda aquela zona, e o Castro, que lle chamamos, que é a zona xardinada, coisa de Marcial Campos, era da familia dos Castros. Apellidábanse Baliñas. E unha das fillas fíxose monxa en Navarra. Entonces veu e quería facer un convento. Ali en Trasponte tiña unha finca e empezaron a facer o convento. Convento que ela dirixeu por planos dela. É convento que se fixo con obreros de Cuntis, con obreros de Trasponte que estaban ali ao lado, e que o dirixeu todo xente de Cuntis. Logo temos pois o cine. O cine foi despois da guerra, e aí xa era un home de Luciano, que se chamaba. As obras todas do balneario de Cuntis, tanto as reformas como todo despois que se fixo, foi cousa da familia Ares de Cardecide. A familia Ares de Cardecide de Canteiros foron todos os que anduveron reformando o balneario. Logo despois, a casa de Rubira tamén foi feita por xente dali. A de Marcial ou a de Ferro Toubes, na plaza tamén. A de Rivas, que é onde está hoxe nos baixos o bar Kiko, que ten ali uns balcóns moi adornados, obreros de Cuntis todos. Por exemplo, na de Reboredo, onde está o xastre Picallo tamén. Era lá abaixo, que era dos Guimarães, lá abaixo, é no cementerio. E na de Dom Manuel Torres tamén. Aquí eu empecé a traballar no cementerio con Ignacio de Paz. Os primeiros pontillos que fixeron diante, empecé a traballar con ele aí. A malo o muro, aquele tal, e o muro que ainda fixen eu. Hombre, temos o dos Guimarães, que picámoslo aí en Tiaño, onde tiña o apotro Dom Manuel, non sabes? En Tiaño fixeronse a obra dos Guimarães, onde todo era gasolinera, non sabes os dos Guimarães, esas fixámoslo nós de Xasteiras. Colocounas Francisco Ares, a malo hermano, pero as pedras mariñámoslas os Arjas de Fuentes, de meu cuñado. Había un que chamaba Núñez, era un canteiro vello, ese fixo moitas obras aí, aquela que hai ali onde o Kiko, aquela que ten o barco, ese fixo o canteiro, acórdame, dixerme, porque eu ainda era bastante novo, era un rapaz. Sí, as dos Guimarães, de Cuntis. Pero en pedra? En pedra, sí, en pedra, que foi cando iba cos picos ao lombo. As do Pepe Coachero, as de Reboredo. En Cuntis, o que é a circunvalación está acá, eu nada máis que acordo que nada máis que dúas casas. Porque eu tamén traballei no Ayuntamento de Cuntis. Tamén traballamos ali cortando no monte a pedra para as calles de Torres, e por ali. Aquela pedra foi cortada en Xasteiras. Bueno, Cuntis ten unha parte
Bueno, é todo terreno de relleno. Entonces os cimientos están moi malos, salvo a parte que vai tirando hacia Castrolandín, que aí é xa terreno máis duro. Pero no que se di da Prexiña para baixo é todo terreno de relleno. Entonces os cimientos están moi fondos. Eu sei, por explicacións que me deron os donos, de que a casa que fixera un tal Baldomero Carballo, que está na calle da Prexiña, casi ao lado da de José Camilo, exactamente, pois os cimientos están espetados en árboles xóvenes enterrados porque non se collían os cimientos con pedra. O cine, eu non malo acordo, pero non torbillen nele. Acordo que meteron pontalas que era isto soterráneo, meteron pontalas de madeira, porque enterrabas, deixaron un ferro mentre foron a guizar, e a escuriaxe marchou. Bueno, con todas esas xente que claro, tiña que sacar, porque se queres escribir algo veraz, non podes ti supoñer o que. Pero todos eles recordaban os tempos de aprendices que o pasaran moi mal, pero que estaban moi contentos agora do seu traballo. A todo mundo lle gusta a súa arte, no que traballou, non? Eu creo que sí. E non se cansaba un de dar martillazos. Pois casi máis me gusta xa máis o material, a pedra, para facer as cousas, porque me parece que ten máis valor, máis outra cousa. Porque a madeira xa se me fai un pouquinho máis fácil, unha cousa fácil de todo. Pero vou a dicir, dentro deses canteiros tuvemos algún personaxe importante, Juan Jesús Fernández, empezou de canteiro, era de Seville, empezou de canteiro en Coruña, e ali vironlle as cualidades e un primo axudouno e aconselloulle que estudiara. Fixo primeiro magisterio. Foi á universidade. Na universidade axudouse como pudo, con obras de teatro, traballando en obras de teatro, etc. E chegou a ser abogado, o famoso Quintanilla de Seville. Escribeu libros de poesía, novelas, libros sociais. Algúns libros considérano como o pai do socialismo en Galicia, pero tuvo a mala suerte de atopar que a Iglesia no 36 e veu cos obreros das minas de cerca de Noia, veu a Santiago no 18 de xullo. E entonces formáronlle Consejo Sumarísimo e mataron. Hoxe, gracias a Dios, ten unha rúa en Cuntis. E, como ese canteiro, hubo outros moitos máis que sobresaíron e que fixeron obras moi importantes. Eu sempre que falaba con eles esplayábanse, contábanche, estaban moi orgullosos de haber sido canteiros. Pois había un tal Manuel Rivas, había un tal José Villaverde, este Ramiro o de Vilariño, que tamén traballou ali, un tal Manuel Rivas, bueno, xa o contei, un irmán Elías tamén, e claro, había moitos, Manuel da Fontenla, que é de Laxos. José Nartallo González. José Nartallo González empezou a traballar en Cuntis e despois en Madrid colleu unha guerra traballando ali, traballando precisamente no Palacio de Comunicacións de Madrid. Entonces empezou a vir buscar xente a Cuntis porque necesitábamos para poder facer o traballo dentro de plaza. Ali hubo cantidad de canteiros de Cuntis traballando. Moitos quedaron alá, son veciños de alá, de Madrid, e alá se distribuíron.
Este home levaba canteiros, levaba escultores. Entre os escultores levou un medio pariente, Manuel Rivas Sueiro. Este era un escultor que anduvera algo na Escola de Artes e Oficios de Santiago, conocía moi ben as medidas, sabía moi ben os planos, e pedironlle a ver se facía uns leóns como os que estaban en Madrid diante do Palacio de Congreso. El dixo que os facía, que se quería quedar solo, empezounos a facer, e bueno, e salironlle perfectos. E cando eu estudiei, a este señor, o fillo, decíame, pois levou estes leóns para o Banco Río de la Plata. Eu, cando me dixo aquilo, dixo, este home está botando un farol, porque o Río de la Plata en Madrid non hai ese banco. Entonces, entereime que Río de la Plata, Banco Río de la Plata, pasara a ser o Banco Central, e no Banco Central están os dous leóns que fixo este señor Manuel Rivas Sueiro. O do Verbo, claro, eu fun ao Museo a Pontevedra para empezar a buscar sobre o Verbo. Ali encontreime con Casto Folgar San Pedro, que había escrito algo sobre o Verbo. Encontrei tamén o que escribeu o que foi alcalde e director do museo, Filgueira Valverde, o que fixera tamén os outros. Hai diversas teorías sobre o Verbo. O Verbo parece ser, según eles, que eu non explotei moito, é unha amalgama de vasco, latín e idiomas, palabras buscadas, porque o idioma, canto máis se estende, máis vai aumentando en palabras. A Galicia viñeron a traballar na época dos Reyes Católicos, cando se fixo as obras de Santiago do Hospital Real, viñeron a traballar obreros de Trasmira, que era lindante con Carbascongadas. Entonces viñan a traballar e parece ser que ademais que moitas palabras son vascas. Ou eles ter aquela jerga, aquel vocabulario, era en principio, para que os demais que traballaban, que traballaban, non se enteraran do que decían. O Verbo era para que o cota non pescara. Se, por exemplo, tiñan o costume de dar unha andela, un pedazo de pan de millo, entonces dicíamos, esta luz, o cota non pisa a andela. Non pisa a andela que estaría por aí ocupado esas cousas. Chegaba a hora de pagizar, que escuria para, vai ser a xedia, e hai que gizar. Sí, o sea que sucediu aí, mas que se acompaña outro, para xa torrar as ten, a carilla. É claro, outro como non tiña, é logo que é iso, é claro. As todas eran as tetas. Non, é a carilla, é que a carilla é irmán. Bueno, pois falábamos, cando queríamos que nos enterara o paisano, dicían, ou que cando viña que non, que avisaron os outros, abate que gina o purrio. Abate que gina o purrio. Pois iso, que galar que viña o paisano. A escuria era a hora. A xedia era ao mediodía e a escuria era a noite, que era cando era de noite de todo. Despois, unha rapaza, por exemplo, dicía, mira, Verbo xe de miña furria, que enterabas por Ariona. É que sabías ti quen era. Era unha muller que estaba cachonda, dicindo así, que estaba boa, era xove. Casualmente aquí en Cuntis, na parroquia de Arcos, falaban ás das mulleres do meu tempo, falaban.
aí en Arcos, cando viñamos polas festas ao seu da montaña, aí en Arcos, íbanse cadra dúas chavalas e dicían, así amarradas, ai que corrixido, pescaban o verbo, tamén nós dicíamos eran chidas ou eran trefas, as jurrias. Eso aprendías a falar dos vellos, pero sempre das cousas malas, das cousas malas, sempre das cousas malas. E que che perre, pois era facer pouca mal. Hina a jurria, e dixo outro, que xatareras xaran, xa leñen as xatareras idas, unhas tetas grandes. Xa hina as jurrias, unha jurria. E dixo outro, si, hina as xatareras idas, unhas xatareras idas, quer dicir, unhas tetas grandes. Non, falaban o latín, pero eu non entendía. Ademais, eles falaban, ás veces falaban. Que sabe que chamaban as mulleres, non é? Os homens, nós somos os viejos, a vos de las viejas. Pero, no obstante, algúns incluso dicían que chegara a ser secta, porque non podían descubrir o que sabían dese idioma os demais. E a min, cando fixen o libro, algún deses canteiros maiores díxome, eu non che podo dicir, sei moitas palabras, pero non chas podo dicir porque é como un xuramento para telo entre nós, os que somos do oficio, pero non se pode descubrir os que non son do oficio. E doume unhas 10 ou 12 palabras para que eu escribira aquí, pero con dificultad, porque decíame que non podía deixar o verbo en mans de outras persoas desconocidas. Sei algo, pero pouco, non sei moito de latín, non sei moito. Tamén había algo que o cual agora xa non me acordo moito. Non se acorda ou non quere dicir? Non me acordo moito, pode dicir algunha cousa. Sí, agora xa me esqueceu bastante, pero ainda sei palabras, cando íbamos xuntos por aí. Levamos canteiros correcto, eu non sei porque agora son moitos anos, pero falábamos os outros os verbos canteiros que non entendía ninguén. Buxa, maestro, Fiona, cura, Motrón, fillo, Zurgo, suegro, Xoula, cama, etc. Moi poucas palabras. Pero, agora, como vai desaparecendo o oficio, tamén vai desaparecendo o vocabulario, e é máis dentro do mesmo vocabulario que algúns deles dixeron máis palabras, non eran tan canteiros antigos, a fonética é distinta. Escrito casi é o mesmo, pero a fonética é distinta. Pero o cura de Morillas do ano 1700 e pico, Morillas era parroquia da demarcación de Baños de Cuntis. Hoxe está en Campo Lameiro, pero daquela Morillas pertenecía a Cuntis. E ele escribía, nos 700 e pico, que había unha maneira de falar tan rara entre aqueles señores que ele non podía dicir si era algo de meiguería, de meigas ou algo, porque non daba entendido nada do que había ali. Eso é unha pena que se vaya, que todos os canteiros daquela sabemos o do noso tempo, o latín é que se vaya, que agora... E fun ali ao bar a preguntarlle a Uzal si sabía de algún alá arriba de canteiros para poder falar con eles. Saltou un que estaba ali na mesa, un dicharachero, e fora canteiro. E o Uzal díxome, foi canteiro. Pero o home despois chegou a ser en Nueva York, dono dunha parada de taxis. De taxis, como el decía en inglés, you non sei que car, non? E este home anduvo polo mundo por todos os sitios. Estuvo tamén en Brasil.
en Sao Paulo e por aí. Estaba con outro amigo, estaban falando entre eles en gallego. Pero pasou un negro moi ben posto, moi ben vestido, cunha moza moi guapa. Entonces o outro faloulle no latín dos canteiros dicíndolle: vaya muller que leva ese tío. Terá algo máis que ver con ela. Entonces o tío volveuse atrás e contestoulle tamén no latín dos canteiros dicindo que era a súa moza e que moito cuidado. E despois chegaron a saber que ese home era patrono de unha empresa de construcción onde había moitos canteiros galegos. Por eso ele sabía o verbo. Non podo deixar de decir sobre o verbo o de un canteiro que nacera en Buenos Aires e despois viñera a España, terminara, estuvera traballando en Santiago, nas obras de Santiago, paraba con moitos estudiantes. Entonces lía moito o libro dos estudiantes e gustáballe. E chegou a saber latín, aparte de saber a jerga dos canteiros. Entonces despois tiña unha memoria prodigiosa, xa cando era maior mezclábache, pero con moi bonito, as palabras do verbo con algunhas de latín que aprendera dos outros. Este era Hilario Biglerio, dali de Portela, un señor simpatiquísimo, pero que claro, como xa tiña moita edad, non definía moi ben os latinajos co verbo dos canteiros. Un rapaz dali do Portou Gómez, cando veu que estaba co libro dos canteiros, mandoumo o recorte do periódico cando se encontrou o sepulcro do apóstolo Santiago. Resulta que, claro, aínda é moita leyenda o sepulcro do apóstolo Santiago, se é Santiago ou é outro. Pero, bueno, eles teñen a súa fe e eu respeto xa. Resulta que estaban buscando a ver onde estaba a tumba e tal. E un dos arzobispos ou obispos que tiña máis conocimientos e tal, dixo: hai que escavar en tal sitio. Escavaron en tal sitio e encontraron aquilo. Bueno, hubo un revuelo, hubo que chamar ás 3 da mañán. Hubo un revuelo na catedral tremendo, e o obispo mismo e todo. Por fin apareceran aquilo. E dicían os libros da época que se desmayaran os obreros ao encontraron o sitio. Claro, o que me dicía a min, o que me dou o recorte, que era familiar, dicíame, que se desmayaron. O que pasa era que terminaron borrachos de tanto traballar e de tomar caña, que despois, ao acabar, os homes non sabían o que habían de facer, era o alcohol o que lle facía a admiración de que encontraran a tumba. Eso está precioso. Se un se coloca de bebida de chumbo, chamalle o faxurda, ou está faxurdo, ou a lascarda. Bueno, ese taco ainda vou facer porque ainda me queda un cachiño de sol para tomar o bocadillo. Para tomar as sardiñas e unha xerriña de viño por riba, era iso. E depois a casa. A casa ou almozos. Depois había a brinca os domingos, a rolos polas bañas adiante. Un pouco alegre, outro un pouco... En fin, pasábase ben. Para facer os departamentos de Ferrol, para facer todo o que fixeron en Ferrol de puertos de militares, pois foran moita xente a traballar. E foran os homes daqui da parte de Xeve, de Pontevedra, de Campo Lameiro e daqui de Cuntis. Eso contanoslo un gran historiador sobre isto dos canteiros, o cura don Antonio Rodríguez, un cura daí de Campo Lameiro, que ten un libro precioso sobre canteiros importantes, porque moitos deses canteiros daí fixeron a Catedral de Santiago, trozos da Catedral de Santiago.
E resulta que estaban traballando alá e hubo un crimen en Ferrol. E dese crimen que hubo aparecían como testigos uns canteiros de Cuntis. Foi de onde eu saquei que os canteiros de Cuntis traballaban nesa zona durante esa época. Aparecen como eso, testigos do crimen aquel que se produxo entre canteiros. Vamos a ver, o libro teño dividido en canteiros que foron historia e máis canteiros actuales. Entre os canteiros que fixeron historia está Frai Manuel Caeiro. Se era Frai Manuel Caeiro é que era un frade, era de Arcos. E este home primeiro traballou de canteiro. Como outros tamén de Cuntis traballaron de canteiros, e como non lle gustaba o oficio, non resistían aquilo, deixárono, e eu sei de 4 canteiros que pasaron a ser 4 guardias civiles. Os rangolas son os iguales, os que teñen o traxe igual. Xa o dixera. Pero este foi canteiro que pasou a ser fraile. Fraile na iglesia, ou sea, dos franciscanos de Santiago. E tan entendido era que fixo a parte da fachada, é dicir, deseñou parte da fachada da iglesia de San Francisco de Santiago e, ademais, fixo os esquemas da traída de aguas desde San Cayetano hasta baixo, hasta a porta faxeira. Eso todo diseñado por él. E iso está, pois, históricamente comprobado no libro. Pica, canteiriño, pica, pica na pedra miúda, pica na muller allea que outro picara na túa, pica na muller allea que outro picara na túa. Eu, cando iba á festa da estrada, ali levaban as zapatillas hasta aquelas canteiros e ali agachábamos e piñamos os zapatos. E cando chovía, comíamos as zapatillas. Esta raula no escaino, a xarar o verbo xido, patanachas con grumetes e mailo verbo do quilo. Ay, la la la, ay, la la la, escuchemos la pandemia, escuchemos la pandemia. Que ben, que bueno. Gustaste esta vida deste tempo? Os pais son non. Non se divirten nada a mocidade, muller. Bueno. E antes pasábamos de maravilla. A divirtes máis que nunca. Marchar do... Marcha no coche, vamos no coche, e daquilo non máis. Marchar do... Pero non sei. Tanachas con grumetes e mailo verbo do quilo. Caloeiriña das bouzas, caloeiriña das bouzas. Esta raula llas toallezos a bismarcha charouza. Esta raula llas toallezos a bismarcha charouza. Pica, canteiriño, pica, pica na pedra miúda, pica na muller allea que outro picara na túa, pica na muller allea que outro picara na túa. O canteiriño que pica a pedra menuda, pica a muller allea, pero outros pican a súa. Daquela pasábamoslo ben, naquela miseria. Pasábamoslo de maravilla.